O que queremos denunciar, en primeiro lugar, é o mecanismo de debate de determinadas institucións, de determinados asuntos de especial trascendencia social e política que o Partido Popular quere aprobar pola porta de atrás, algo que para nós é absolutamente inaceptable. Eles saben, e por iso queren facer así, sen un debate social e político previo, que son cuestións que seguramente son inasumibles desde o punto de vista social e que lle tería, ademais, seguramente custo electoral. E, en segundo lugar, a pesar desta situación, teñen que facelo igualmente porque lles presionan os lobbies para non deixar de introducilo nos orzamentos de 2019. O Partido Popular, unha vez máis, entre a xente e os seus amigos, escolle os seus amigos. Hai tres exemplos básicos desta situación aos que me quería referir. A modificación das clases de pediatra na xestión do noso sistema sanitario. En segundo lugar, a privatización da expropiación para urbanizar. E, en terceiro lugar, a entrega espuria dos montes veciñais ás empresas forestais. Son tres casos, hai máis, pero son tres casos que nos parecen sangrantes, que requiren un acompañamento dun debate social, dun debate político, que merecerían un debate autónomo. Para nós isto é unha mostra da cobardía política do Partido Popular, da cobardía política dun Núñez Feijóo que se refuxia na maioría parlamentaria que ten para eludir un debate social que para nós é ineludible. Feijóo ten medo ao debate, poderá gañar hoxe cos votos, pero vai perder o debate en términos sociais. Feijóo, xa o denunciamos fai 10 días no debate sobre o Estado da Nación, é refén neste momento dos lobbies do ladrillo, do forestal e do lobby sanitario, tal e como denunciamos hai 10 días. En relación ao tema da pediatría, se crea unha figura de pediatra único con mobilidade. Nós temos que decir alto e claro que a xustificación de asistencia de pediatras de atención primaria diferenciado do pediatra hospitalario son as necesidades de formación e atención específicas neste ámbito. Un perfil dun pediatra, dunha pediatra de atención primaria que acompaña durante toda a infancia aos nenos e nenas desde que son bebés hasta a pubertade é fundamental para facer un bo seguimento médico, non solamente cando veñen as patoloxías, senón tamén de forma preventiva, para coñecer os hábitos, para estudialos, para desenvolvelos, unha serie de cuestións que se perden ca figura do pediatra con mobilidade. Isto compromete o que se denomina a continuidade asistencial, que é un principio básico do noso sistema sanitario, un dos mellores elementos que fan do sistema de atención primaria un sistema esencial e que mellor redunda na calidade de vida e da saúde das persoas, particularmente das persoas máis novas, acompañadas desde o seu nacemento hasta que teñen 15 anos. En seguinte lugar, tamén con relación ao tema da pediatría, volves a establecer unha vía para supeditar as necesidades dos pediatras e das pediatras do ámbito da atención primaria ao ámbito do hospital. Volvemos a caer no hospitalocentrismo. Todo isto para reducir as competencias, reducir os medios profesionais da atención primaria e derivar todo cara aos hospitais. Desde Marea pensamos que isto é un error, que introducilo neste momento por vía da reforma orzamentaria é absolutamente inaceptable, que é máis que unha torpeza política, é un sino deliberado de deteriorar unha vez máis a sanidade pública para beneficiar o negocio das empresas privadas e, polo tanto, nos pensamos que isto teria que ter unha solución desde o público. A solución desde o público resolveríase habilitando vías para a formación e a dotación de novos profesionais que puidesen atender diferenciadamente en atención primaria e en atención hospitalaria. Se o problema que hai agora, que vimos que o hai, é de carencia de pediatras, o que hai que facer é convocar máis plaza de pediatras e non mover os pediatras de atención primaria cara hospitalaria para deixar desatendida precisamente a atención primaria. Outro asunto que me quería referir é o relativo a acompañamento que se refire á Lei de Montes de Galicia. Hai unha reducción de prazos para a actuación en determinadas mallas arbóreas, existe unha reducción, unha relaxación dos requisitos para poder retirar madeira queimada dos montes, o cal abre a porta unha vez máis a sospeitas sobre a utilidade
da determinada queima de determinadas superficies forestais e nos pensamos que non se deberá de avanzar por aí. En terceiro lugar, con relación ás expropiacións, referíndome de forma máis somera, non se pode admitir que pola vía de acompañamento se abra a modificación do sistema expropiatorio para entregarlle un sistema absolutamente privatizado con afán urbanizatorio a determinadas empresas. Nos pensamos que iso requiere dun debate máis sosegado no Parlamento, que iso debe ser o xeito dun debate social. A utilización da función expropiatoria é algo que non se pode modificar pola porta de atrás na lei de acompañamentos e, polo tanto, pensamos que debe ser o xeito de sacalo neste momento da lei de orzamentos e, polo tanto, facelo individualizadamente. Finalmente, con relación a unha figura concreta, a dos montes veciñais en Mancomún de Galicia, atácase unha vez máis, e é o terceiro ano consecutivo que se fai, a esta figura que serve fundamentalmente para atender as comunidades de propietarios e de propietarias que viven no monte, que viven nos entornos do monte veciñal, unha desapoderación que se fai saltándose a prescripción legal de inalienabilidade e, polo tanto, permite a súa entrega ás empresas privadas de costas aos intereses da comunidade de montes veciñais en Mancomún, que desta maneira supón tamén burlar pola posta de atrás, burlar pola vía da modificación na lei de acompañamento dunha figura tan senlleira que está recoñecida a nivel estatutario, que está recoñecida a nivel legal como a dos montes veciñais en Mancomún de Galicia. Estas son as críticas que nos queremos facer tanto de mecanismos como de contidos que introduce a Lei de Acompañamento aos Orzamentos de 2019. Como saben, o Tribunal Constitucional dixo no seu día que, aínda que era unha técnica que era legal, que era inapropiada para introducir debates de fondo calado social. Ben, pois nós estamos convencidas e convencidos de que esta é unha vía inapropiada porque estas materias que se acaban de presentar son absolutamente incompatibles co que ten que ser unha lei de acompañamento aos orzamentos e que, por tanto, merecen un debate social diferenciado. Sí, quería preguntar sobre o futuro de Alcoa. Si cree que a Xunta está facendo todo o que está nas súas mans para evitar o pece desta empresa e se hai alguma posibilidade de evitar ese exitivo. Mire, o que é evidente é que a Xunta non fixo todo o que estaba da súa mão durante os 2 últimos anos. Desde Marea presentamos no Parlamento de Galicia numerosas iniciativas que iban encamiñadas a dúas cousas. En primeiro lugar, a promover a estabilización de precios no sector eléctrico, particularmente orientados a que as empresas electrointensivas, como o caso de Alcoa, tuvesen prezos estables, o cal supuña sacar do pool eléctrico determinados componentes do mercado enerxético. Debatémolas ao longo de 2 anos tanto no Parlamento de Galicia como no Congreso dos Diputados, pero que nos interesa no Parlamento de Galicia. Que fixo o Partido Popular? Votar en contra. Por qué? Porque iba en contra dos intereses do oligopolio eléctrico. Isto é o que xustifica non solamente a variación de precios dun ano para outro do 40% en empresas como Alcoa, sino tamén nas facturas dos fogares das galegas e galegos. E entón nos reclamamos unha posición diferente e o Partido Popular, que a Xunta de Galicia afronte como baluarte gobernativo, dixeron que non. Se agora van a cambiar de posición, nos agradecemos sabelo e que se impliquen realmente nisto. En segundo lugar, nos exiximos tamén durante estes 2 últimos anos que as partidas orzamentarias que ascendían a 150 millóns de euros nos orzamentos xerais do Estado destinados tamén a estabilizar o mercado eléctrico fosen executadas, porque saben que non se executaron polo goberno de Mariano Rajoy. Que fixo o goberno do Partido Popular e que fixo a maioría popular no Parlamento de Galicia cando tuxemos aquí este debate? Votar en contra. Por lo tanto, o Partido Popular e a Xunta de Galicia perderon durante 2 anos a oportunidade de facer valer fronte ao goberno de Mariano Rajoy a súa posición, supostamente de privilexio, para defender os intereses da industria do noso país. Nós, cando denunciamos unha e 1000 veces que o Partido Popular, que sobre todo Núñez Feijóo era un presidente ausente, que era un presidente manso, sumiso, irrelevante políticamente, falábamos destas cousas e agora se están vendo os resultados. Nós hoxe podíamos ter este problema solucionado se a Xunta de Galicia tuvese iniciativa política, se Feijóo fose un presidente que tuvese peso político en Madrid. Non o tuvemos durante estes 2 anos e agora estamos pagando as consecuencias. Ben, que é o que nos pedimos agora? Nos pedimos agora que, como é imposible volver atrás, que polo menos agora e de agora en diante se cambie de posición política por parte do Partido Popular. E o Partido Popular, que ten uns votos non solamente relevantes en Galicia, senón tamén no Congreso dos Diputados, debería de cambiar a súa posición sobre a regulación do sector eléctrico.
e tamén sobre os orzamentos non executados durante estes 2 últimos anos. Ben, nos pensamos que eso sería o que realmente podería facer mudar a situación. Como saben, desde Marea apoiamos o levantamento inmediato do ERE extintivo, a creación dunha mesa tripartita que solucione este problema e, desde logo, lle exiximos tanto ao Goberno da Xunta de Galicia como ao Goberno do Estado, e digo tamén da Xunta, para a competencia que pode ter desde a industria para a fiscalización de determinadas axudas que se concedesen a empresas como Alcoa, que saben que teñen algunhas delas orixen estatal, outras orixen comunitario, pero que o reparto de competencias en materia de inspección e tamén en materia de exercicio real ou non da competencia son tamén da Xunta de Galicia. Por que isto é importante? Dixémolo tamén no debate sobre o Estado da Nación, porque a falta de concurrencia, a falta de competencia real entre o oligopolio eléctrico, entre as empresas do oligopolio eléctrico, perxudica non solamente os recibos dos fogares, perxudica tamén as facturas destas empresas, das electrointensivas. Por lo tanto, a Xunta de Galicia podía ter activado durante estes 2 anos mecanismos que detectasen esa falta de competencia para incrementar os precios da luz. Eso pode facer a día de hoxe tamén a Xunta de Galicia, a día de hoxe, a día de 22 de outubro. Se non o fan, será porque non lles interesa. Nos pensamos que a solución, evidentemente, é a reforma do sector eléctrico, sin dúbida ninguna. Unha reforma que permita estabilizar os precios. As empresas prefiren ter precios un pouco máis elevados, pero que señan estables, que non ter estes vaivéns que fagan que dun ano para outro non saiban cal van ser os custos de producción nunha empresa que basea todo o seu ciclo productivo precisamente en quentar con enerxía un material que despois transforma, non? Hai unha cuestión política que me quería referir, algún deles apuntaban antes e non apuntaban durante a fin de semana, e é que algunha formación política debe de confundir o seu propio nome con outros nomes que ofrecemos desde Marea, cando no xoves pasado falamos de forzas ir más para concorrer ás eleccións europeas e a Partido Unidos Podemos citamos a Compromís Valencià. Non citamos a ninguna outra forza política, aínda que a efeitos de nome tuvese certa semellanza con algunha outra forza política do espacio galego. Dicimos isto pola confusión que se pode ter creado durante estes días. Tamén me preguntaban antes pola cuestión relativa a certas acusacións de burocracia contra a coordinadora. Nos queríamos aclarar tamén que tanto o Consello das Mareas como a coordinadora aplicaron o código ético para fixar a súa posición política. É verdade, en casos como o caso Quinteiro, e para nós eso non era burocracia, para nós eso era ética e era democracia. Nos sabémonos debedores do código que asinamos diante da xente e dixemos que íbamos a ser diferentes e o noso compromiso tamén era ese. Por eso aplicamos, porque era o noso deber, o código ético, e non queremos que se nos poda acusar de burócratas por facer isto. Tampouco queremos que seña burocracia, sino democracia, someter unha situación de conflicto como a que vivimos naquel momento ao referendo das bases. Nos pensamos que no espacio político das Mareas é verdadeiramente innovador na política galega darlle a palabra que máis ordena, que son as bases, non é ninguna dirección, non é ningún grupo parlamentario, e, polo tanto, creemos que tamén estuvo ben e, polo tanto, non debe ser tachado de burocracia, sino de democracia o tratamento que se fixo dese asunto. Nos esperamos que o plenario que vayamos o sábado non se vaya a confrontación de modelos nestas dúas tesituras, porque pensamos que sería un error. Nos, desde logo, estamos comprometidos e comprometidas ca ética e ca democracia e pensamos que o conxunto da organización debería tamén de estalo, porque temos moi claro que nada hai por riba da ética e da democracia.